Ti tes gato? Sí. Sácalo a pasear? Sobre todo, teño visto no ombro, que levan o gato, pero... Mi hermana tiene un gato e lo intentou. Pois terán que empezar a porlle un collariño e... A ver, se vas con perro é máis perigroso, digamos. Porque os gatos teñen que ser gatos e os cans teñen que ser cans. Tampouco creo que sea beneficioso pasealos con correa. Gatos con correa, ti biches, esta é a última, Sacar a pasear o gato. Sei que agora, ademais dos cans, tamén se poden sacar a pasear os tes gatos. gato? Sí. Sácalo a pasear? Sobre todo, teño visto no... que pode ser ata beneficioso para a súa saúde. Ti tes mascotas, Paula? Mira, Adri, eu xa teño dabondo co que teño na casa. Teño moita cousa en riba, se aínda por riba teño que sacar a pasear un gato. É que eu pensaba que os gatos eran o animal independente, a mascota independente por natureza, non? Que ti o deixabas por ali, que pouco menos que poñía tele, unha voltiña, sí, deixábalo na casa e todo ben, pero agora aínda por riba hai que sair co gato a pasear. Non sei que pensará a xente, que pensarán os galegos desta modernidade ou novidade, non sei como definilo, pero nós quixemos preguntarlles, e Hilda estivo preguntándolle a xente na rúa, que pensades disto de pasear o gato? Isto nos contaron. É moi común sacar a pasear o can, pero non tan común sacar a pasear o gato. Agora, hai veterinarios que din que é beneficioso tamén para eles. E nós saímos á rúa para preguntarle a xente se se anima a sacar a pasear o gato. Ti tes gato? Sí. Sácalo a pasear? No, vai el sol. Ah, vai se ele volve, non? Sí. Que sacar a pasear aos gatos, igual que se saca aos cans, pode ser bon para ele. Eu opino que non. Hombre, a xente xa o saca por aí a pasear. Sobre todo, teño visto no ombro, que levan o gato, pero moi raro. Mi hermana tiene un gato e lo intentó. Pois terán que empezar a porlle un collariño e ao lado do can, sácalos do campo, do gato. Que vayan todos. O no quiere salir con correa, se agacha y se retuerce por el suelo. A ver, se vas con perro é máis perigroso, digamos. Porque os gatos teñen que ser gatos e os cans teñen que ser cans. Tampouco creo que sea beneficioso pasealos con correa. Usted ten gato? No, nin gato, nin gata. El que vive solto nunha casa. Sí, nunha casa, nun xardín, entón vai a súa bola. É un privilexiado. Vive mellor que a min. Temos aquí a nosa compañeira Yaiza, que ten unha gatiña moi nova. De que idade? Pois ten 8 mesiños. Veu con 3 para casa, moita enerxía e moita actividade. Deu algún paseo así pola rúa algunha vez? Pois non, a verdade é que non. De feito, íbamos comentar que foi algo que falei co veterinario, porque esta gatiña veu dunha casa da aldea, de andar por fora, veu moi noviña, pero veu dunha casa da aldea. Eu comenteino con el, dixenlle, bueno, e díxome, non te preocupes, porque os gatos é a cousa faigas. Se os afas a estar nun piso, eles son territoriales, adaptanse perfectamente, e se os afas a andar por fora, pois andan por fora perfectamente. Así que o veterinario dela non dixo nada diso de que fose máis beneficioso sacala a pasear? Nada diso, a verdade, e de feito, ela é moi de anda correteando pola casa e tal, e o feito de terlle unha correa posta, pois non sei hasta que punto, polo menos a miña gata, non sei o resto de gatos como son, pero a miña eu creo que moi guiadiña pola correa non iba a ser, porque xa vedes que ela prefere ir ao seu aire, terlle xoguetiños, terlle cousiñas, xogar con eles para tamén que fagan algo de exercicio, se movan un pouco e que tampouco despois non haxa problemas de peso e esas cousiñas que os gatos de piso normalmente están lozanos. Cando vou á casa dos meus pais viven nunha casa, eu levo comigo, e tamén hai que facer que senón o día de mañá pois necesitas que che quede con alguén ou que non estean na casa e, home, pois a facelos a espacios distintos nunca está de máis, así non extrañan, non hai problemas de estrés, que os gatos teñen moita facilidade para estresarse, para ter ansiedade e cousiñas destas, pois mira, así quedan tranquilamente, se ti, pois, por calquera cousa, marchas de vacacións ou necesitas deixalo con alguén unha temporada, pois mira, xa están adaptados e é máis fácil. E vou pasear os gatos? Pois como moitas cousas nesta vida, depende. O gato é unha especie territorial, o que quere decir que a meirande parte dos individuos van querer quedar no interior do seu territorio, é dicir, dentro das nosas vivendas, onde debemos cubrir todas as súas necesidades físicas e comportamentais mediante un axeitado enriquecemento ambiental. Pero excepcionalmente podémonos atopar con individuos aventureiros que amosen interese por sair fora do seu territorio, por pasear. Isto depende da súa crianza, da súa personalidade, das súas habituacións.
Nestes individuos que son a excepción non a norma, os paseos poden ser moi beneficiosos no aspecto físico, no aspecto sensorial, comportamental e noutros aspectos. Sempre atendendo a estrictas medidas de seguridade, o gato suxeito con arnés, con correa longa, paseando por contornas seguras, en franxas horarias onde minimicemos os encontros non desexados e atendendo os sinais de estrés e de incomodidade do animal. E nunca obligando a sair ao exterior do territorio a individuos que non amosen interese por facelo. Pois nos na Hora Galega atopamos alguén que efectivamente sai pasear co seu gato e faino de xeito habitual. Chámase Luismi, é un galego residente en Salamanca, o que se lle pode ver polas rúas desta cidade universitaria paseando o seu gato Kiwi. Mirade que felices van os dous, que maravilla velos pasear pola cidade de Salamanca. E nós, cando son as 7:29 minutos da tarde, recibimos xa en directo pois a un dos protagonistas desta historia. Moi boas tardes, Luismi. Imagino que a Luismi... Hola, que tal? Luismi será o que fale, Claro, recibimos a Luismi porque Kiwi non fala, polo de agora. Ah, dalle tempo, Mira, está aí con Luismi. Contanos un pouquiño como chegou ás vosas vidas, Kiwi. Pois mira, Kiwi atopámolo o primeiro ano, porque levamos aquí 3 anos estudando, atopámolo o primeiro ano de carreira nun contenedor xusto enfrente do noso piso. Pobriño. Estaba metido nunha caixinha, era pequeniño aínda, era o único que estaba aí. Entón collémolo, levámolo para arriba, estábamos pensando a ver si quedárnoslo ou non, pero bueno, ao final deunos peniña e sí, estaba cheo de lombrices e de parásitos o pobre. Pobriño. Sí, pobriño, pero mira que sorte tivo, Kiwi. E vos como comezaches a pasealo? Por qué? Pois mira, cando tuvemos que volver a Galicia, o traxecto en coche era moi largo. Entón, para que o gato non se estresara tanto, pola mitad do camiño, pois algunha vez pois tiñamos que parar e sacalo un pouquiño, entón collíamos o arnés, poñámoslle a correa, daba aí unhas voltiñas, comía un pouco de erva e tal, estaba moi contento. Despois, cando estábamos en Galicia xa, bueno, ali temos un xardín enorme, o gato igualmente poñamos o arnés, sacábamolo, andaba por aí, vía os paxaros, subía aos árboles, comía insectos, comía erva, bueno, moi contento. Entón, nada, collemos un pouco a costumbre así de sacalo a pasear, e cando viñemos para Salamanca, igualmente, así algunha vez, pois tamén o sacamos a pasear por un parque que temos aquí cerca. Luismi, Cóntame como ves agora a Kiwi. Notaslle algo? Ves que está mellor desde que sai a dar eses paseos pola cidade? Bueno, sí, a ver, sobre todo cando mellor o pasa é cando está no propio paseo. Pero eu creo que, sobre todo, o que máis lle sirve para liberar esa rabia, esa emoción que ten sempre, que sempre está mirando pola ventana, mirando polos paxariños, sempre está maullando, mirando para eles. Cando sae a pasear, pois, emocionase moito, corre por aí, sube aos árboles, entonces está moi contento. Pero así, cando volvemos para o piso como tal, bueno, tampouco cambia moito a cousa. A xente que fai cando ve a Kiwi paseando tan tranquilo pola rúa? Que vos din? Bueno, a ver, din de todo. A verdade é que, sobre todo, parase moita xente a preguntar o nombre do gato, sorpréndense, non? O sea, míranme, sonríen, miran para o gato, ríense un pouco. Despois tamén hai outros que miran un pouco mal, así, algún señor que pasa pola calle. Incluso hoxe os sacamos a pasear, de feito, unha señora que se puxo ai, que miedo, ai, que non sei. Ah, sí, daballe medo. Home, un gato tampouco é un lobo. Non, pero parece ser que están poñendo trampas ou, bueno, non sei. Ah, medo polas trampas. Pero non sei, certo. Luismi, un placer coñecervos tanto a ti como a Kiwi. Esperemos que Kiwi pois goce moito dos seus paseos en liberdade nestas datas de Nadal cando veña por Galicia. Graciñas e unha aperta grande para os dous.